Nací en Saramagal, que era o pobo de miña nai, que xa hai 21 anos que morreu. Hasta os 9 anos vivimos en Nogueira, que é onde é meu pai. Con 15 anos volvemos a vivir a Saramagal, e foi cando coñecín o que hoxe é o meu marido. Estuvemos 4 anos de mozos e casámonos o 3 de junio de 1972. Estive 9 meses na casa de meus sogros. O meu marido traballaba de chofer en Chantada, e como el xa estivera en Alemania de solteiro, pois a min meteuse o gusanillo de emigrar a Alemania tamén. En principio era para ir os dous xuntos, pero como el tiña unha irmá alá, dixémoslle que nos mandara os contratos. Cal foi a nosa sorpresa que só nos mandou o meu, porque a el non lle daban. Entón decidime e con 19 anos e 9 meses de casada cheguei a Monforte coa maleta na man. O 26 de marzo de 1973 subín ao tren, non sen antes dicirme o meu marido: é mellor que te volvas comigo. E díxenlle: agora sigo ata Alemania e tan pronto poida vouche conseguir un contrato para estarmos xuntos. Fomos por Madrid, pasamos ao médico alemán, con unha cola de xente que sen contar mentira tería medio kilómetro de largo. Despois leváronos a un restaurante de mala morte a comer algo, e o día 27, ás 8 da tarde, collemos outro tren que nos levou a Frankfurt, Alemania. Ali leváronos a unha residencia na que éramos 400 mulleres. En cada apartamento tiñamos 3 habitacións, cociña e cuarto de baño, que compartíamos 6 mulleres, 2 por habitación. Tiñamos lavadoras en común e as mulleres que estábamos no meu apartamento éramos todas galegas. Tiven a sorte de traballar con unha italiana e un andaluz que me dixeron: vai falar co xefe de persoal que é andaluz. E fun falar con el, por certo que quedei moi contenta, porque me dixo: es usted moi joven para tener a su marido tan lejos. Así foi como lle mandou o contrato e o día 8 de outubro chegou a Frankfurt e fun a esperalo á estación con unha compañera de traballo e de habitación. Foi un día tan feliz que nunca olvidarei. Traballamos 5 meses xuntos na mesma fábrica, pero a él parecíalle pouco e que o que lle pagaban, e foise para unha empresa de transportes internacionais. Andivo por toda Europa e con él fun moitas veces. Ao cabo de 2 anos cambiéime de traballo, porque o alemán deuseme bastante ben, e traballei no Centro Nacional de Turismo en Frankfurt, ata que tiven 2 fillos, Carlos e Manolito. No ano 1978 decidimos que me viñera cos nenos para España. Estivemos 3 anos así. Eu viaxaba cos nenos varias veces a Alemania, e o meu marido viña a España, pero no 1981 decidimos que era mellor quedarnos no noso pobo natal. No 1989 tivemos outro fillo, Roberto. No 97 casouse Carlos, o meu fillo máis vello. No 2002 viaxamos ás Palmas de Gran Canaria para asistir á boda de Manolito. El estaba lá nas Forzas Armadas. Hoxe traballa como policía. No 2007 entrou Roberto nas Forzas Armadas e aí sigue. Hoxe temos 3 netos preciosos que xunto cos nosos fillos e noras son a nosa alegría.